O Concello de Portodosón pechou 2020 cun remanente superior a 1,2 millóns de euros. O 80% desa cantidade está a ser investido en diferentes obras de mellora na localidade. O Goberno de Portodosón está a realizar varias obras de mellora no concello. Logo da remodelación da fachada marítima de Portodosón, tocalle o turno á Avenida da Constitución de Portosín. O alcalde Luís Oujo sinalou que o 80% do remanente do pasado exercicio será dedicado a investir en melloras. Ahora estamos licitando as obras do remanente. Nos tuvemos, unha vez que cerramos a conta xeral, e tuvemos un remanente de tesorería de 1.248.000 euros, pois casi o 80% dedicámoslo á inversión. Vamos a facer unha inversión na avenida da Constitución de Portosín, sobre 80.000 euros, que está en licitación. Estamos licitando tamén a da Richoliña, que é un vial que salindo de Portosín hacia Portodosón, un vial tamén sobre 60.000 a 70.000 euros. O rexidor local apuntou que hai máis obras pensadas, algunhas delas pendentes da súa licitación. Oujo explicou que as obras teñen que estar rematadas este ano e van a comezar co plan de obras e servizos da Deputación do 2020 e do 2021. Estamos xa con unha obra para completar unha inversión que fixéramos no parque onde está a Casa de Cultura de Camaño, e estamos con estas obras porque estas obras temos que ter rematadas e temos que ter cerradas no ano en curso, non? Pois na semana que ven ou na seguinte quedará máis ou menos xa todo licitado, e é unha inversión de casi 800.000 euros, e a continuación vamos a empezar co pos do ano 2020 e tamén co pos do ano 2021. Pero bueno, en este momento estamos con estas obras.